Podemos considerar que acender e prender son sinónimos, pero o que ocorre habitualmente con termos que se consideran sinónimos é que coinciden parcialmente nos seus significados, que son intercambiables en determinados contextos, pero non en todos. Así, por exemplo, se aplicamos acender ou prender o lume, ou máis en xeral podemos dicir a combustión ou a luz, aí podemos optar por un ou outro, podemos escoller o que prefiramos. Por exemplo, collín unha caixa de mistos e acendín o lume ou prendín o lume, acendín a mecha ou prendín a mecha, ou accionei o interruptor pero a luz non prendeu ou non acendeu, ou deixache a luz do cuarto prendida, ou acendida, ou acesa. De todas estas maneiras podemos dicir. Esta é a área común en que podemos intercambiar estes dous verbos. Logo, acender é habitual utilizalo tamén en usos figurados, por exemplo, a falta pitada polo árbitro acendeu os ánimos, ou acendeu a paixón, ou acendeuse como as brasas, para dicir que alguén se ruborizou. Teñamos en conta que o noso verbo acender procede do latín accendere. Esa é a razón de que a nosa forma sexa así, mentres que outras linguas románicas tomaron o termo equivalente procedente dunha forma latina incendere. Daquela, para nós, o verbo é acender e os participios acendido e aceso. Pola súa banda, prender é un termo que sempre estivo cargado de acepcións. Entre nós, a parte das comuns que comentamos con acender, é moi habitual utilizalo no sentido de privar de mobilidade, cando dicimos, por exemplo, que prendemos un animal, ou enganchar, do tipo prendeu unha silveira ao pasar pola corredoira, meter no cárcere, prenderono por roubo, etc. Ou cando dicimos, por exemplo, que alguén prende na fala, queremos dicir que tatexa.